Bueno, bastou que se xuntaran as mulleres en Santiago, marchou o vento e a chuvia e chegou o sol. Chegou o sol. Quen dixo que iba a haber temporal habendo mulleres? Moi bo día a todas por estar aquí, moitísimas grazas. A verdade é que para min é difícil facer un acto político máis agradable que o que significa estar con todas vós, de verdade, de corazón, de corazón. En máis de unha ocasión, seguro que vos terán preguntado, ou vos teredes preguntado vos, a vos mismas, bueno, que é iso do nacionalismo, non? Porque ser de dereita, ser de esquerdas, máis ou menos vamos sabendo o que, inda que ás veces algúns nos distinguen, non? Pero que é ser nacionalista? Non? Que é o nacionalismo? Pois o nacionalismo, sobre todo, é igualdade, a loita por a igualdade entre os povos e por a igualdade entre as persoas. Eso é ser nacionalista. Nacionalistas, eso é o que queremos, que todos os povos do mundo vivamos en paz, en igualdade, que cada un teñamos a oportunidade de desenvolver as nosas potencialidades, os nosos recursos, sermos capaces, en definitiva, dende nós mesmos, como povo e como país, de crear futuro e prosperidade para a xente que habita en cada un deles. Pero o nacionalismo non só é igualdade entre os povos, é tamén igualdade entre as persoas, porque así entendemos nosa vida. Se queremos que todos os povos sexan iguais, se queremos que un país non poda asoballar a outro, coherentemente temos que pedir o mismo e querer o mesmo para os habitantes que viven dentro de cada país, sexan homes ou sexan mulleres. Igualdade de dereitos, igualdade de oportunidades, para todos e para todas. Eso é o nacionalismo. E por iso, cando o Bloque Nacionalista Galego chegou ao goberno galego, o primeiro que fixo, unha das cousas nas que puxo máis empeño, foi en colocar as políticas de igualdade no centro do debate político e no centro da nosa atención. Non foi por casualidade que as políticas de igualdade quedaran radicadas na vicepresidencia. Porque nós non queríamos, non nos conformábamos con que as políticas de igualdade foran as políticas dun departamento concreto, deste ou daquel, que seguro que o intentaría facer ben. Non. Nós o que queríamos é que as políticas de igualdade comprometeran o conxunto do goberno. Que cada vez que se fixera algo no goberno fora da materia que fora, se pensara en clave de igualdade, se pensara na igualdade de dereitos entre os homes e as mulleres, e que as cousas que fixéramos levaran todas esa dirección. Por iso quixemos que as políticas de igualdade estiveran na vicepresidencia. E eu teño para min que grazas á labor feita polo BNG en estes 3 anos e medio, podemos decir que convertimos a Xunta de Galiza nun dos gobernos europeos máis comprometidos que a igualdade. E iso é unha satisfacción para todas e para todos. E fixémolo a base de non conformarnos con facer moitas actuacións en favor da igualdade, moitas actuacións en favor das mulleres e dos dereitos das mulleres. Eso estaría ben, eso sempre estaría ben, facer cousas sempre está ben. Valo que os que non as fixeron cando tiñan oportunidades e agora dicen que ainda as van facer peor. Pero facer cousas sempre está ben, pero nós non nos conformábamos con eso. Nós o que queríamos era definir unha estrategia que comprendera e que implicara a todas as accións do goberno. Porque se hai unha estrategia para as infraestructuras, e hai, e se colocan todos os instrumentos políticos e toda a capacidade persoal, institucional, para que as infraestructuras cheguen en tempo e forma, por que non vai haber unha estrategia tamén para a igualdade? Nos quixemos que houbera, e non só a fixemos, senón que a pixemos en práctica. E puxémola en práctica partindo
dun convencemento íntimo que temos e que creemos que é certo, e que comprobamos todos os días que é certo. E ese convencemento é que a loita por a igualdade, a loita polos dereitos das mulleres, conseguirmos que homes e mulleres teñan os mesmos dereitos que hoxe non os teñen, conseguilo é bo para as mulleres. Pero o noso convencemento, e iso é o máis importante, é que iso é bo para as mulleres, pero é bo para o conxunto da sociedade, para o conxunto. É bo para todos e para todas. Porque si queremos un país próspero, si queremos convertir a Galiza, que é o que queremos nós, e estou seguro de que é o que queredes todas vós, si queremos convertir a Galiza no mellor país do mundo, por que non? Por que non vamos a ser o mellor país do mundo? Pois sí, nós queremos convertir a Galiza no mellor país do mundo. Pois se queremos conseguilo, sabemos que é unha tarefa difícil. Pero sería unha tarefa imposible, totalmente imposible, se para facer eso desperdiciáramos, arrinconáramos e deixáramos sin dereitos o 50% da poboación que son as mulleres. Sería imposible, sería imposible. Polo tanto, cando loitamos para que as mulleres teñan dereitos, cando loitamos para que as mulleres teñan o protagonismo que merecen e que teñen dereito na sociedade, pois é bo para as mulleres, pero é bo para o conxunto do país. Quen gana é o conxunto do país e o conxunto da sociedade. Ese é o noso convencemento. E a verdade é que todas e cada unha das cousas que se foron pondo en marcha, eu creo que corroboraron ese convencemento, que demostraron que estábamos no certo. Porque, mirai, cando nos pomos en marcha a rede pública do Sistema Galego de Benestar, pomos en marcha toda esa rede de centros de día, xa levamos construídos 57 centros de día para atender as persoas maiores. Cando pomos en marcha toda a rede de escolas infantís, levamos aumentado o 65% as plazas de educación infantil. Estamos, cando facemos eso, témolo moi claro. Estamos conseguindo pôr en marcha un servizo que directamente o que sirve é para que moitas mulleres podan dispor do seu tempo, para que moitas mulleres non teñan totalmente secuestrado o seu tempo no cuidado dos maiores e dos nenos, porque deixémonos de lerias. Podemos falar de que sí, de que os homes tamén se comprometen, sí, pero cando nunha casa ten que quedar unha persoa maior ou un neno, quen a cuida unha muller. Sempre é así, ou casi sempre é así, por desgracia. Por desgracia. E temos que traballar nas políticas de corresponsabilidade e que homes e mulleres se comprometan no traballo doméstico, pero de momento é así, e por eso, cando pomos en marcha un servizo desa categoría, o que estamos facendo, estou sempre completamente seguro, ese convencemento íntimo que teño, é que estamos pondo a disposición un servizo para que algunha muller en algún sitio, en algún barrio, teña algunhas horas máis para traballar no que ela queira ou para ter tempo para sí. Por lo tanto, un servizo para as mulleres, efectivamente, pero un servizo para o conxunto da sociedade. É un servizo para o conxunto da sociedade que sirva que para que os máis pequenos teñan un servizo educativo de calidade ou para que os maiores e dependentes teñan a atención que se merecen. É para o conxunto da sociedade, beneficias as mulleres, pero beneficias o conxunto da sociedade. Por certo, tamén un servicio para crear emprego. O Sistema Galego de Benestar temos creado, e así estarán en funcionamento no ano 2009, máis de 1.600 postos de traballo. Pois tendes que saber que deses 1.600 postos, o 94% son mulleres, o sea que tamén temos avanzado no emprego femenino. E eu penso que así faise país, construindo, avanzando, construindo e avanzando positivamente. Así faise país. Nós chegamos
e había un nivel de cobertura nas plazas de educación infantil de 0 a 3 anos moi baixo, non chegábamos nin ao 11%. Temos aumentado nun 69% as prazas de educación infantil. Antes había 118 escolas infantís para os nenos entre 0 e 3 anos, o que se chamaban as guarderías. 118. Agora mesmo temos 215. Fixemos en 3 anos e medio máis escolas infantís que o que fixo o goberno do Partido Popular en 16 anos antes. A mí o que me extraña é que, sendo así os números, o señor Feijóo acabe de decir que non só non está de acordo e non lle parece ben e está satisfeito co pouco que fixeron, non, sino que acaba de decir que se chega ao goberno vai a desfacer as que nos fixemos. Pero como se pode entender? Un país non se fai destruindo, faise construindo, avanzando hacia adiante. Que é eso de acabar cas galescolas? O que hai que facer é máis, non tirar abaixo as caipeitas. A donde vamos a parar? Quizás non se dá conta de que un dos termómetros máis claros para identificar a discriminación das mulleres, para saber que é real, que non é un invento das mulleres, que é real, que existe discriminación que as mulleres, sabedes cal é un termómetro que mide eso con toda a fiabilidade? Pois o seguinte: cando o goberno pon en marcha calquer medida para intentar solucionar unha injusticia, as que máis se benefician son as mulleres. Por qué? Porque son as máis discriminadas e as que máis sufren a injusticia. En todas e cada unha delas. E se non podemos facer un repaso. Nós puxemos en marcha a libranza do coidador. Sabedes vos ben que en Galiza hai máis de 570.000 persoas maiores de 65 anos. Moitas delas son persoas que non se valen por si mesmas, que teñen que estar na casa e precisan dun cuidado. E ten que haber unha persoa ao seu lado para cuidala. Sin ningún recoñecemento. Esas persoas que perden a súa vida, as súas horas, que perden de traballar, e que na maior parte sempre son mulleres. Esas persoas, cando alguén pregunta que o que fan, hai moitos que dicen non fai nada, está na casa, non fai nada. Pero se non para de traballar en todo o día. Merecían un recoñecemento. Merecían que se recoñecera como traballadoras, como traballadores. E por iso puxemos en marcha a libranza do coidador. Esa prestación económica que xa reciben 5.400 persoas en Galiza para cuidar no entorno familiar a persoas dependentes. Era unha medida necesaria de xustiza. Bueno, pois sabedes que das 5.400 persoas, que serán máis de 10.000 no mes de maio, pero das 5.400 que xa están recibindo a libranza do coidador hoxe, o 90% son mulleres. Son mulleres. Cada vez que se pon en marcha unha medida de xustiza, que as máis se benefician son as mulleres, pois que son as que máis padecen a injustiza. Nos dixemos, comprometémonos, nun acto parecido a este, hai 4 anos, comprometémonos a facer o posible dende o goberno galego para reparar outra injustiza. Unha injustiza que consiste que en Galiza os pensionistas, por termo medio, reciben pensións máis baixas que no resto do Estado. En calquera outra comunidade as pensións son máis altas que allí. É unha injustiza. E nós decíamos que iso non o podemos arreglar nós dende aquí de Galiza, que é unha cuestión do goberno central, que ten que arreglar o goberno central, pero tamén decíamos, non podemos quedarnos cos brazos cruzados. Algo temos que facer, polo menos para contribuir algo a mellorar esta injustiza. E dixemos que íbamos pôr en marcha un complemento autonómico para as pensións máis baixas. Dixéronnos que non era posible, que estábamos mentindo, que eran promesas electorais. Bueno, pois nós chegamos ao goberno
e puxemos en marcha o complemento autonómico para as pensións máis baixas. Porque nós podemos acertar ou equivocarnos, como toda persoa nesta vida. Pero cando decimos algo en política, cumplimos. Cumplimos, porque o BNG cumple. Aquelo que dice, o fai. E o fixemos. Puxemos en marcha o complemento autonómico para as pensións máis baixas, que hoxe é unha realidade. Pero novamente o termómetro. Puxemos en marcha o complemento autonómico para as pensións máis baixas e sabedes que o 70% das persoas que reciben ese complemento son mulleres, porque novamente as mulleres son as máis discriminadas e as que sufren máis a injustiza. Ese é o termómetro que nós hoxe vos podemos presentar, que tamén dá fe do noso traballo. Puxemos en marcha unha estrategia por a igualdade, para o empoderamento das mulleres, para que as mulleres tiveran a parte activa que lle corresponde e que a sociedade precisa delas. Puxemos en marcha medidas para fomentar o emprego femenino. Puxemos en marcha medidas que aseguraran igualdade de dereitos. Pero tamén puxemos en marcha medidas que recuperaran para as mulleres algo tan importante para as persoas como é o tempo. O tempo. Pode haber nesta vida moitos termómetros para medir a liberdade. A liberdade é un ben tan preciado que nunca seremos capaces de medir ben e acaídamente onde empeza e onde remata. Pero a liberdade e a loita por a liberdade é, quizás, das loitas máis bonitas que unha persoa pode levar adiante nesta vida. E a liberdade dunha persoa non é posible se esa persoa non ten tempo para si mesma. E en Galiza, igual que en tantas partes do mundo, as mulleres por negárselle hasta se lle negou o tempo. Cando un home remata a súa xornada laboral e vai ao bar a xugar a partida, ou vai cos amigos a tomar uns chiquitos, ou vai ao fútbol o domingo, parece que entra dentro da xornada laboral normal, que é o que espera todo o mundo que faga dun home. É o que espera e todo o mundo considera normal. En cambio, todo o mundo, ou desgraciadamente boa parte da humanidade, considera tamén normal que a muller, despois da súa xornada laboral, teña unha segunda xornada de atención na casa a todo e cada unha das cousas que a casa precisa. Mentras unhos teñen oportunidade do tempo de lecer, outras teñen que traballar primeiro e volver a traballar despois. E unha vez máis, se nesa situación se lle pregunta a alguén e que está facendo fulana, dice, nada, está na casa. Pero como nada, se non para de traballar? Se non para de traballar? Pois nós quixemos tamén facer unha contribución a que a xente tivera, as mulleres tiveran tempo para si mesmas. E por eso puxemos en marcha o programa Tempos de Mulleres, nas que miles de mulleres tiveron a oportunidade por primeira vez de salir da casa e dedicar unhas horas a si mesma. O que lle interesara e o que quixeran. O lecer, a formación, o que quixeran, porque teñen dereito a eles. Quizás non é dos programas máis ribombantes, quizás non é dos programas nos que ao final se pode decir empregáronse tantas persoas ou investíronse tantos millóns, pero é unha satisfacción ver a moitas mulleres en ese programa e decir, quedou o marido na casa, se quere cenar, que faga a cena que está na cociña. Pero vimos hoxe a Santiago, viñestedes hoxe a Santiago, primeiro, para escorrentar o mal tempo. Misión cumplida, pero viñestedes para algo máis.
Viñemos hoxe todos e todas a Santiago para decir que queremos máis. Cando un pobo, unha persoa, toca ca xema dos dedos o bo, hai unha reacción fisiolóxica que todos coñecedes, e é que a boca faise auga. En estes 3 anos e medio empezamos a tocar ca xema dos dedos as políticas de igualdade. E se nos fixo a boca auga. Custounos. Pero non estamos conformes, porque sabemos que aínda queda moitísimo camiño por percorrer. E hoxe vimos a Santiago a decir que queremos máis, que queremos seguir no mesmo camiño, pero que queremos máis, que non nos conformamos, que queremos máis emprego, e por iso precisamos o voso apoio, para conseguirmos que na próxima legislatura o Sistema Galego de Benestar poda crear 8.000 postos de traballo máis, porque cando menos 5.000 deles serán para as mulleres. Queremos máis porque temos un tecido asociativo que nestes 3 anos e medio foi capaz de fortalecerse, pero que aínda é débil, e que precisamos a colaboración entre o tecido asociativo femenino e as institucións públicas para fortalecelo, para que as mulleres teñan máis ámbitos de autoorganización e de empoderamento. E precisamos máis, queremos máis, precisamos máis tempo para asegurarnos que o que hoxe son logros convírtanse en dereitos. Porque, amigas, a min non me gustaría que o día de mañá recordáramos este tempo e o único que puderamos decir é que fixemos cousas importantes. Home, iso sempre é unha satisfacción, non? Pero moito mellor será se conseguimos que, ademais de facer cousas importantes, esas cousas convírtese en dereitos para a xente, en dereitos para as mulleres, que xa ninguén poda botar abaixo. E ese é o gran reto do futuro. Ese é o gran reto do futuro. Empezámoslo a facer xa. Dixemos que había que pôr mecanismos e instrumentos para loitar contra a violencia de xénero. E creamos o salario para a liberdade, para que a xente, as mulleres que padecen a violencia machista, tiveran a oportunidade de independizarse económicamente e puderan escapar esa cárcel que ás veces as leva á morte. Pero non nos conformamos con eso, e creamos unha lei para que eso xa non fora a vontade dun goberno que, se ven outro, o retira, como parece ser que quere facer o señor Feijóo cargar escolas. Non, non. Nos creamos unha lei para que quede aí marcado como dereito, de xeito de que veña o goberno que veña, terá que facelo porque é un dereito das persoas, que ninguén lles pode quitar. E na mesma dirección, temos novos retos para a próxima legislatura. Antes falábamos de que as pensións en Galiza son máis baixas que no resto do Estado. Pois non é o único que sea máis baixo. Tamén hai aquí unha persoa, cando queda no paro, e ten que cobrar unha prestación por desempleo, a prestación que cobra aquí en Galiza é por termo medio máis baixa que a que cobra no resto do Estado. E non hai dereito. E non hai dereito. Non hai dereito. E por iso, igual que fixemos en esta legislatura o complemento autonómico para as pensións, na próxima legislatura poremos en marcha o complemento autonómico para as prestacións por desempleo. E serán máis de 60.000 os galegos que, xa baixo unha modalidade ou outra, se beneficiarán dese complemento autonómico para o paro. Pero, unha vez máis, de todos eses, haberá máis de 42.000 mulleres que se beneficiarán dese complemento autonómico para o paro. Porque tamén hai máis mulleres no paro que homes. E, polo tanto, tamén precisan un esforzo suplementario. E non nos conformamos con eso. Me teredes escoitado en máis dunha ocasión decir que Galiza precisa un estatuto de nación. Entendeime ben, o estatuto, o novo estatuto non é só para defender a identidade de Galiza, que tamén, porque nós estamos orgullosos de sermos galegos. Non nos avergonzamos delo. Non nos consideramos nin mellor nin peor que ninguén por elo. Pero somos o que somos e estamos orgullosos de selo. E, por lo tanto, o estatuto, o novo estatuto, o estatuto de nación, é para defender a identidade, pero, sobre todo, é para defender o benestar da xente. E o estatuto ten que ser unha carta de dereitos e deberes para os cidadáns galegos do século XXI.
E por iso nos proporemos que no novo estatuto figure o complemento das pensións, o complemento galego das pensións e o complemento galego do paro como unha medida necesaria e, polo tanto, como un dereito universal que ninguén poderá quedar os homes e as mulleres de Galiza. Ese é o gran reto do futuro. E, amigas, a vida colócanos sempre a todos e a todas diante das nosas responsabilidades, que non podemos eludir. A todas vos tería pasado máis dunha vez na vida. Ás veces intentas eludir a responsabilidade, a necesidade de ter que tomar unha decisión, pero a vida é así. E antes ou despois colócate diante da obriga de ter que tomala. Pois os galegos e as galegas estamos diante dese reto, porque a vida vai nos colocar agora diante da nosa obriga. O próximo día 1 de marzo temos que tomar unha decisión. E eu quero aproveitar a vosa presenza aquí hoxe para, a través de todas vos, dirixirme a todas as mulleres de Galiza, para que asumamos a responsabilidade que como cidadáns deste país temos. Galiza é un país maravilloso. Galiza é un país cheo de recursos, de posibilidades e, sobre todo, con xentes traballadoras, con xente que ten demostrado ter capacidade para sair adiante, incluso a pesar de todas as adversidades. Galiza o que precisa é creer en si mesma, como creeron sempre as mulleres en si mesmas, que nunca se arredaron e foron capaces de sacar a súa familia, o seu fogar, o seu traballo adiante, a pesares de todas as dificultades. Agora estamos diante dese reto. Eu quero vos pedir o apoio para o BNG, pero o fago convencido de cando vos pido apoio para o BNG, en realidade para quen o estou pedindo é para Galiza, porque vos sabedes que se gana o BNG, gana Galiza, que darlle apoio ao BNG é darlle un sí a Galiza, e darlle un sí á igualdade real entre homes e mulleres. Eu sei que a imensa maioría das mulleres deste país, igual que a imensa maioría dos cidadáns deste país, leva no seu corazón a Galiza. Querenlle a Galiza por encima de calquera outra cousa. E en política o que máis lle interesa, se lle interesa algo, é Galiza, que Galiza este defendida. Pois todas esas persoas saben que o BNG é unha garantía da defensa dos intereses de Galiza. E por iso eu quero me dirixir a todas elas, a todas as mulleres a través vosa. E é-me igual por quen votaran noutras ocasións. É-me igual se son nacionalistas ou non o son. Sei que queren a Galiza igual que a min. E agora o reto consiste en colocar a Galiza diante de calquera outra cousa. As eleccións do próximo día 1 non son nin para elexir o presidente de Madrid, nin para elexir o presidente do Euskadi, nin para ninguna outra atrapallada. É para solucionar os problemas de Galiza. E para solucionar os problemas de Galiza só pode haber unha forza política propia do país, o Bloque Nacionalista Galego. Para el pido o voso apoio, que tanto como pedilo para vos. Moitas gracias, bo retorno, adiante sin medo, vivan as mulleres!